a Turucho celeste. A Champions polo río abaixo. O Celta estaba de guateque, pois faltan só 6 puntos e o Betis nos leva 7. Tiñamos a Europa League no papo, só dependía de nós, e collimos 2 virus, o do catarro e a tos. Nos estábamos recuperando da gripe do Alavés e vamos a ter que curala no campo do San Mamés. Pero veo moi difícil, sufrimos un resbalón e perdimos 9 puntos cos colistas da primeira división. E como sempre o de sempre, ao pobre na súa casa, a alegría lle dura pouco, pois sempre lle chega escasa. Eu non son moi mal pensado, tampouco son jalopín, pero cando iba a Balaídos vin pasar un maletín. O levaba un home alto, eu só o vin por detrás, levaba un traxe negro como cobrador do Fra. Cheguei a casa e non cenei, e a cena tiña lista. Como o Celta siga así, vaime quedar a cinturiña da avispa. Non quero buscar culpables, pero faltaron bemoles. O único que deu peito foi o Uglá con seus 2 goles. O Celta non xogou a nada, e o Levante a gañar. Non lle quedaba máis remedio se é que se quere salvar. Viu en excursión a Balaídos, e saliu moito máis barata que se fora a buscar a salvación a Xunta Virxen de Fátima. ¡Ala Celtiña!